Moitísimas grazas por asistir a esta presentación da última novela de Alberto Blanco, A soidade do Inquisidor. Para min é un placer estar hoxe aquí nesta presentación. Alberto é compañeiro, pero sobre todo é amigo, e iso tamén creo que é o que marca a diferencia. En nome do Concello de Verín tamén, pois agradecerlle ao propio Alberto que escollese Verín como primeiro lugar para facer esa presentación, o que nos dá tamén pois o firme convencemento da vinculación e da importancia que para Alberto ten Verín. En nome do Concello, bueno, tamén está aquí o alcalde e a concelleira de Cultura, pero bueno, tocoume a min dirixirme a vos en nome do Concello de Verín, pois agradecer tamén as persoas que nos acompañan na mesa, a Fran Alonso de Xerais, a Nieves Amado, a Juan Guerra e, lóxicamente, ao propio Alberto. Todo o mundo coñece a Alberto, por lo tanto, eu serei tremendamente breve. Ten unha dilatada traxectoria profesional e política. Eu teño acompañado en todas as presentacións que fixo en Verín e, como moitos de vos sabedes, que a parte máis importante da responsabilidade de que eu estexa en política, pois debo ya a él. Polo tanto, fora do currículum que xa todos coñecedes, eu agradecervos de novo a vosa presencia nesta presentación, disfrutade da novela, e deixolle xa a palabra a Fran Alonso de Xerais. Boa tarde, moitísimas grazas a Diego e a representación do Concello de Verín. Moitísimas grazas tamén a Juan Guerra, que nos acompaña, e a Neves Amado, que tamén nos acompañan para falar hoxe da novela. Estamos encantados de estar aquí en Verín, precisamente presentando unha novela que se desenvolve en terras de Monterrey. Non hai mellor sitio que este para presentar A soidade do Inquisidor de Alberto Blanco. A segunda novela que publica en Xerais despois do Códice Esmeralda no ano 2017, aínda que publicou polo medio un libro que seguro que coñecedes, pero para quen non coñeza recomendo encarecidamente, porque é un libro crítico e absolutamente racional sobre o tempo que vivimos, xeopolítica, pandemia e poscapitalismo, publicado precisamente despois da pandemia. Ahora estamos diante dunha novela igual que anterior tamén, que era unha novela histórica, pero unha novela histórica ambientada na Galicia do século XVI. Unha novela histórica que precisamente nos traslada á comarca de Monterrey, non? Cando membros da Santa Inquisición, en concreto un membro da Santa Inquisición, que, como comeza a trama, se traslada desde Compostela ás terras de Monterrey para investigar a existencia de prácticas heréticas, non? Prácticas heréticas entendidas naquel momento pola Santa Inquisición, que non era ben vista nin era ben recibida por parte da nobleza galega naqueles tempos, non? As institucións foráneas como a Santa Inquisición estaba formada por xentes as que lle costaba comprender cal era a realidade galega, non? E, polo tanto, non eran, en xeral, ben recibidos, non? Ao mesmo tempo que se produce ese traslado para investigar que está sucedendo aquí, precisamente, pois aparecen unha serie de mulleres asesinadas que abren todo o que a novela ten de intriga, non? Porque eses asesinatos son como o pistoletazo de saída da trama, precisamente da soidade do Inquisidor, non? Estamos, evidentemente, diante dunha novela histórica, xa o dixen, pero tamén dunha novela de intriga, non? É dunha novela de intriga de ritmo moi áxil e tamén moi seductor, non? Cando lemos, non? E unha novela, ademais, que domina un tempo histórico que precisamente nos conduce a un tempo de represión, de intolerancia, a un tempo duro, non? De represión e intolerancia. E unha novela que ademais ten varios focos argumentais, non? Un dos focos argumentais ten que ver coa Inquisición, lóxicamente, e tamén coa Igrexa, a Inquisición, a Igrexa, pero as loitas de poder dentro da Igrexa, as distintas correntes que existen dentro da Igrexa, ten que ver tamén co poder feudal, ten que ver nun momento clave da historia cos enfrontamentos entre precisamente Castela e Portugal, e ten que ver co que son as loitas de poder en xeral, non?
pero evidentemente na novela tamén están presentes cousas moito máis humanas que as loitas de poder, como son a amizade, como é o desexo, o sexo e o amor, non? Pero o principal conducto da investigación que se leva na novela leva a cabo Xerome, non? Xerome é un mozo moi novo, estudante de orixe aristocrática, porque é sobriño precisamente da condesa de Monterrey, e el participa pola súa conta no seguimento dos crimes que se producen. E a medida que avanzamos na investigación, na trama da novela, asistimos evidentemente a toda esa sucesión de feitos que nos leva ao redor do sucedido, pero tamén nos conduce a través dese proceso de maduración dun personaxe que, como decía, é moi novo e se enfronta a si mesmo, pero se enfronta tamén a súa propia maduración, ao seu propio crecemento, non? Como persoa para se converter nun adulto, non? Nun tempo en que tamén descubre o amor e o sexo, non? Inicialmente tamén a través dun personaxe, unha moza que exerce a prostitución nun burdel itinerante que hai nun carro, non? Que se traslada nun carro, non? A novela ten unha logradísima recreación dos ambientes, dos lugares, dos personaxes, do tempo histórico, do contexto, o cal denota un proceso de documentación amplísimo e, sobre todo, un coñecemento dun momento da historia tamén moi excelso, non? Que creo que é algo que tamén caracteriza moito esta novela, non? Que é capaz de trasladarnos a un tempo histórico moi atractivo, de mergullarnos nunha realidade moi diferente a da Galicia de hoxe e ao mesmo tempo facelo a través da intriga e facelo a través desa seducción lectora que teñen esas novelas que nos atrapan, non? Que fan que iramos seguir lendo para saber que pasou, pero que ademais nos sentimos moi a gusto porque estamos descubrindo que se nos conta a historia desde a ficción, non? Pero que é realmente como casi sempre se nos conta a historia hoxe, non? Hoxe percibimos máis a historia a través da ficción, non os historiadores, lóxicamente, pero si as persoas normais a través da ficción que a través do ensaio, non? Tanto da ficción audiovisual como da ficción textual dos libros, non? Da literatura, non? E isto é algo que este libro logra de forma moi eficaz, non? A propia trama nos introduce con moita eficacia nesa tensión dos crimes e está moi ben dosificada precisamente para atraparnos, non? Para conducirnos e para arrastrar a nosa curiosidade de lectoras e lectores, non? E ao mesmo tempo apóyase noses diálogos, que son diálogos moi áxiles, pero que tamén lle axudan ao autor a construir os personaxes, non? A darlle entidade aos personaxes, non? Tamén é certo que non hai unha trama única, non? É dicir, non quero estenderme moito, pero hai moitas tramas ao longo da novela, aínda que evidentemente a trama principal é a que eu fixen alusión, aínda que esas subtramas son pequenas tramas que o autor é capaz de facer confluir, non? Como un río con afluentes, de facer confluir e converxer para que tamén nos sintamos empuxados pola corrente que nos leva cara ao final do libro, non? Así que remato xa para darlle paso ás demás persoas. Estamos diante dunha novela con moita vontade de reflexionar sobre a historia de Galicia, de poñer tamén en valor os personaxes reais, outros ficcionados, pero tamén os personaxes reais da nosa historia, os personaxes e as circunstancias da nosa historia que apenas están contadas. A nosa historia está case sen contar. Hai literatura histórica, pero non hai tanta como realmente necesitaríamos. E creo que esa é unha das vontades da novela e unha virtude que esta novela atesoura e que consigue chegar a moi bo porto con esa intención. E ademais é unha novela que ten un estilo literario moi definido, cunha pulsión moi medida. Vese evidentemente que hai digamos unha vontade de dominar a escrita, de conter e de
modular o discurso e, ademais, ten esa enorme capacidade que teñen as novelas que nos acaban interesando precisamente de entreter e divertir, non, que é algo que nunca debemos perder de vista nunha boa novela, entreter e divertir. Nada máis e moitas grazas. Boas tardes. Eu quero empezar falando de Berto. Eu coñecín a Berto na década dos 90 do século pasado. Xa conocía o personaxe que era Berto, profesor de formación profesional que chegou nos anos 80 a Verín e que empezou a liderar pois o BNG, que estaba asomando a cabeza na política local, pero non tiña ningún trato con el durante esa década. Foi nos anos 90, cando eu viñen con destino definitivo ao Instituto Taboada Chivite para dar clase, instituto no que sigo todavía dando clase, foi cando o primeiro que fixen a chegar a Verín, das primeiras cousas, asociarme á única asociación cultural que había, que era a Asociación Cultural Monterrey. E ali coñecín a Berto Persoa. O personaxe xa o coñecía e coñecín a Berto Persoa. Era, sen dúbida, a columna vertebral desa asociación cultural e bien a persona que é, un intelectual, dialogante, organizador e, sobre todo, que foi unha das características que sempre me impactou de Berto, resolutivo. Resolve moi ben. Pasaron outros 10 anos e Berto pasou do Instituto de Formación Profesional ao Instituto Taboada Chivite e aí xa fomos compañeiros. E o que era, pois, un coñecemento da asociación cultural converteuse nunha amizade. Aí coñecín auténtico Berto. Fixemos un proxecto de dirección conxunto, el era o director e eu era o seu xefe de estudios, unha candidatura que estaba proxectada para 4 anos, pero que no derradeiro ano, pois Berto foi chamado por altas instancias de política galega a desempeñar o cargo de director xeral de Montes no goberno bipartito. Cando acabou o seu mandato, regresou ás aulas. E aí, nesta etapa, sobre cerca dos anos 9 e 10, estivo ata o fai 2 anos, hasta o ano 21-22, dando clase e subilouse con 70 anos xa moi cumplidos, cerca dos 71. Foi entrañable o último ano porque eu vin unha cousa no instituto que non se ve con normalidade. Os alumnos fixeron unha colecta para facerlle un agasallo. E fixeron un agasallo ao mesmo tempo que lle decían que continuara dando clase. Foi moi emotivo, evidentemente. Non podía dar un mes máis clase porque xa estaba cumplindo todos os prazos regulamentados. Foi nesta etapa cando eu, amigo del, coñecín auténtica persoa, auténtico ser que representa Berto. Moi boa persoa, moi completo, eu defino como un renacentista de coñecemento enciclopédico, que cunha grande humanidade e cunhas cualidades hoxe difíciles de atopar. Fiel, íntegro, ser íntegro, hoxe, íntegro, ético, tolerante e, sobre todo, tamén con un grande sentido do humor. Estas todas cualidades a veces aparecen agochadas debido á súa timidez crónica, que os coñecedes a Berto, sabedes que é unha persona tímida, pero no trato cercano resulta ser, como dixen ao principio, unha boísima persoa. Nesta etapa, cando volveu de Santiago, foi cando se empezou a desprender da política activa, a despegarse, e foi cando empezou a escribir novela. Non era a primeira vez que escribía, xa tivo etapas anteriores, cando foi libreiro en Pontevedra, onde escribiu algo, pero agora en serio, dedicándose como actividade xunto co ensino principal á escrita. E aí empezou a escribir novelas, como acaba de mencionar Fran Alonso, traballos de investigación e outras variedades. E eu, por ser amigo del, ser compañeiro del, tive a fortuna de ler todas esas obras antes de ser publicadas, de ler os manuscritos. E aparte, decíame que lle dira a súa opinión. Opinión sempre moi favorable porque sempre me impactou o que ele escribiu. Presentamos aquí neste mesmo local fai 11 anos, no ano 2013, a primeira novela, que era Arcadia, os Gardiáns do Segredo,
Da mesma forma que estamos presentando hoxe aquí a Soidade do Inquisidor. Por lo medio, todas as obras que mencionou antes Fran. Pero hai unha que non se mencionou, unha que está agochada na gaveta do seu despacho, que é Finisterrae, que eu creo que, aproveitando que está aquí Fran, había que darlle unha volta e podría ser a próxima publicación de Xerais. Finisterrae, que é unha gran novela, parte conectada co Camiño de Santiago, que está tan de moda hoxe, e que podíamos perfectamente leela e disfrutar dela. Eu digo que esta novela está moi ben escrita de principio a fin, desde o primeiro capítulo hasta o último. Ten capítulos memorables, moitos deles, é difícil escoller un. Eu, se vades a ler pronto esta novela, recomendo vos un, pero isto é algo subjetivo meu. O 25 pareceme un capítulo, de todos os que ten a novela, extraordinario. Son todos moi bons, pero concretamente o 25 pareceme extraordinario. Coas características todo o libro intrínsecas da escrita de Berto, non? Pentagrámica, con parágrafos enteiramente musicais, con ritmo, construindo un relato que atrapa dentro do primeiro momento e que produce goce aquel lector que ten o libro entre as súas mans. Eu sempre digo que cando estás lendo algo bo, estás desexando que chegue o momento do día que adicas á lectura para retomar donde deixaches o libro. E isto é o que pasa con este libro. Les, atrápate de tal forma, ten un argumento, unha intriga dende o primeiro capítulo que non podes parar de ler e estás desexando continualo donde o deixaches. Co permiso de Berto, vou ler un pequeno parágrafo para ver este ritmo, esta musicalidade, esta cadencia, esta escrita pentagrámica. Falou antes Fran de Xerome, que é un dos protagonistas da novela, e é precisamente referíndose a él e aos seus amoríos. Di o seguinte: aínda que era moi novo, a súa curta experiencia ensináralle que o amor podía ser definido de maneiras diferentes, pero aprendera que en ningún caso se podía cualificar de racional. Esencialmente, un compendio de emocións, paixón e desexo de difícil control. Era desconcertante descubrir que o amor podía ser unha maravillosa pócema alquímica, a vez que un misterio insoldable de camiños inextricables e perigosos. Un ardor irremediable que gobernaba a vida de homes e mulleres sen que a maioría das veces a paixón da relación amorosa compensase os riscos a que se expoñían os amantes. E rachar ese feitizo resultaba demasiado doloroso. Este parágrafo escollido, que podía escoller centenares de parágrafos, definen a musicalidade, a cadencia, o ritmo, a escrita pentagrámica. Non vou falar da trama, porque se explicou dabondo Fran de que vai a novela, pero sí quero falar de... Para nós, os verinenses, esta novela ten un valor engadido, ten un sentimento, porque está aquí, desenvolvese en Monterrey, aparece en sitios comuns por todos visitados, que todos coñecemos. Acrópole de Monterrey, que non foi centenares de veces a Acrópole de Monterrey, pero tamén aparece o Bosque do Gargalo, o barrio de San Lázaro, as aldeas de Pazos, da Pousa, de Vilaza, as bairas do Pracer e de Requeixo, a Carballeira de Vilaza, o Monte de San Salvador, etcétera, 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 lugares que todos visitamos algunha vez e moitas delas visitámoslas infinidade de veces. Berto acude ás fontes históricas para escribir este libro e para dotalo dun sustrato crible, pero, inda que os feitos que relata son novelados, a maioría dos personaxes existiron na realidade. E isto fai unha mestura de ficción e investigación histórica cun resultado compacto e redondo. Un exemplo. Fala do Colexio dos Xesuítas. O Colexio dos Xesuítas estaba situado onde hoxe está o Parador Nacional de Turismo Bello, o de sempre. E este Colexio dos Xesuítas estaba feito para máis de 500 alumnos. Estamos falando de finais do século XVI. Máis de 500 alumnos. Isto era un privilexio en toda Galicia, ter un colexio para tanto alumnado. Moitos deles eran portugueses. Os condes de Monterrey,
nos que falou antes tamén Fran, a viúva do cuarto conde, dona Inés de Velasco, pois o seu marido, ela, como viúva, e o seu fillo, pois loitaron por traer a Monterrey a segunda Universidade de Galicia. A do norte era de Santiago de Compostela, e quixeron traer para Verín, para a zona de Verín, a segunda Universidade de Galicia, a Universidade do Sur. Este foi un intento fracasado que, de haber triunfado, que eles moveronse moito, tiñan influencia, pois podía cambiar a realidade da nosa comarca. Como tamén puido cambiar a realidade da nosa comarca outro estudo que fixo Berto sobre o ferrocarril, de haber logrado traer o ferrocarril no século XX por Verín. E tamén hubo un último intento de traer o AVE en este século XXI, pero son moitos intentos fallidos. Levamos séculos perdendo cousas e eu creo que Verín non merece perder máis oportunidades. Esta é unha reflexión miña. A medida que avanzamos na novela e na lectura, observamos e nos vamos mimetizando coa sociedade galega, sobre todo a sociedade galega do sur, a nosa sociedade, non? E vemos como era en ese momento histórico, como era tolerante coa prostitución, que mencionou antes tamén Fran, co paganismo e con antigas querenzas e prácticas ancestrais, con membros do clero con comportamentos nada edificantes, vamos a chamarlle así, con loitas internas entre dominicos e xesuítas, con seitas e autores heréticos, con teoloxías varias, sobre todo falando moito da Inquisición, da Guerra de Sucesión que había en Portugal, porque sabedes que nesta época Portugal xa estaba na coroa de Felipe II, con guiños ao cigarrón, e tamén vin por aí algún guiño ao autor norteamericano Robert Bloch. E todo elo con unha literatura con mayúsculas, que nos deleita casi sin darnos conta cun enorme coñecemento interdisciplinar que en ningún momento se aparta da intrigante e asombrosa novela. Aconsello-vos a todos, de verdad, que leades a Soidade do Inquisidor, pasaredes coa lectura uns momentos moi gratificantes, compartiredes a consagración de Berto como escritor de altura, e baixo o meu punto de vista con esta novela a súa posta de largo como autor literario, e lede devagar, como decía Tierno Galván, lede como beben as pitas, agachades a cabeza para ver, leer, levantádela de vez en cuando para pensar, porque hai moito coñecemento nesta novela. E remato. Vou ler unha pequena reflexión que no derradeiro capítulo fai a condesa dona Inés de Velasco e que eu penso que é unha perfecta definición do noso amigo Berto. Os homes e mulleres intelixentes necesitan transcender a súa existencia con experiencias que se aparten do común, un complemento oportuno para a súa plenitude, sen por iso deixaren de lado os quefaceres da vida. Ese equilibrio entre o ordinario e o transcendente é unha das claves da existencia positiva do ser humano. O Berto, con esta calidade humana, con esa bohomía, e o Berto transcendente, escribindo estas novelas que nos agradan e que nos fan a vida máis felices. Gracias. Bueno, boas tardes. Aquí xa os compañeiros Fran e Juan xa dixeron parte do que eu iba a decir, pero bueno, eu igual repítome se fai falta. Moitas grazas a Berto por terme convidado a esta mesa e sobre todo por terme convidado a ler a novela que xa lín fai como uns 3 ou 4 meses, máis ou menos. A relación que teño eu con Berto e con Diego e con Juan e con Eduardo e con algunha xente que está aquí do
do Foro Monterrey, que é unha especie de asociación cultural, pero dedicada a noites gastronómicas, donde se fala aí, donde falamos un pouco de todas as novedades e do divino e do humano, e entón, pois, entre esas conversacións, pois, saiu que estaba escribindo esta novela, e díxome que me iba a mandar para que lle revisase un pouco a documentación histórica, non? Eu non son crítica literaria, así que non vou a falar de literatura como Fran ou incluso Juan Guerra, que xa vexo que eres un experto, pero o meu é o tema histórico, como sabedes, a investigación, estou investigando en Monterrey xa desde fai bastante tempo, e entón, pois, bueno, mandoume un PDF e puxeme a ler a novela e digo, pero bueno, o sea, ten unha base documental increíble, digo, pero este home traballou un montón, porque realmente está moi ben documentada, solo que hai algunhas cousiñas que xa están, digamos que, pasadas ou superadas, e claro, que as novas investigacións sobre Monterrey pois van surxindo algúns detalles, é dicir, a min dixo, bueno, mírame como está documentada e tal, pero en realidad, nada, que suxerinlle, pois non sei, 4 ou 5 citas, nada máis, porque o resto estaba perfectamente, e que quedei alucinada do nivel de traballo que tuvo que ter para ler tantísima documentación, non? Entón, pois, bueno, xa digo que leín a novela xa fai 3 ou 4 meses e non a volvín a ler agora porque xa me quedei, o sea, quedáronseme na cabeza varios puntos moi fortes sobre esta novela, non? Unha delas é o nivel da documentación histórica e outro nivel é a descripción humana que fai dos personaxes, non? E as relacións que teñen entre eles e todo isto. Entón, sobre a novela, bueno, vou a decir unha cita de Otero Pedrallo que me parece que define esta novela, que Otero Pedrallo decía sobre Monterrey, decía, onde se xuntan as armas, as letras e a religión. Pois eso precisamente son 3 características moi singulares desta novela. Logo, bueno, teño que decir que nestes niveles que plantea Berto na novela, pois fai unha introdución histórica moi potente sobre o contexto histórico da época, que é o século XVI, a segunda metade do século XVI, digamos, que para min é a época máis florecente de Monterrey, non só a segunda metade, sino en todo o século XVI, para min é o século mellor de Monterrey, por os personaxes que coincidiron aí, por as obras que se fixeron, por moitas outras cousas, non? Entre outras, pois a chegada dos xesuítas, que, bueno, como di Juan, que se instalaron no que é o Parador Vello, non? Non no Parador Vello, sino no que xa non existe nada de onde está ahora o Parador Vello. Entón, bueno, nesta introducción un pouco que fai filosófica, digamos, e que estudia moi ben, presenta moi ben as correntes filosóficas, morais, religiosas nese momento, que era, por exemplo, entre dominicos e xesuítas, fala do luteranismo e da Inquisición tamén, non? Neste momento, xa digo, en Monterrey, estaba vivindo en Monterrey, ainda que non estuvo moito tempo, dona Inés de Velasco Tobar, que era a condesa viúva do cuarto conde, pero que, digamos, que foi un pouco a herdeira do terceiro conde, que para min é o mellor de Monterrey, que é o terceiro conde don Alonso de Acevedo Fonseca, de Acevedo Zúñiga e Fonseca, que era neto do arzobispo de Santiago e sobriño do seguinte arzobispo, Alonso, eran Alonso II e Alonso III, que foi o que lle comprou o condado de Monterrey para él, para o seu sobriño neste caso, porque o avó xa morrera, non? Alonso de Fonseca era unha familia moi potente, son os que fundaron a Universidade de Santiago, na cual o padroado da Universidade de Santiago estaba este conde de Monterrey, que a súa vez fixo moitísimo por Monterrey, e foi precisamente o que suxeriu non, a súa idea era de crear a universidade da que falou tamén Juan Guerra, a Universidade do Sur en Monterrey sería unha universidade xesuítica, como foi a de Santiago, nun principio,
e desde logo que hubiera cambiado totalmente a comarca con esta universidade, non? Entón, Alonso III, o terceiro conde de Monterrey, Alonso de Acevedo e Fonseca, morre en Santiago bastante novo e non pudo levar ao término o da universidade, non? Pero sí que foi o que trouxo os xesuitas a Monterrey, porque era amigo de incluso creo que algo parente de Francisco de Borja e de Ignacio de Loyola e todos estos, non? Entón, empeñouse en traer os xesuitas e en facer un gran colexio aquí, que desde logo que o foi. Aquí neste caso teño que suxerir un pequeno erro, que cando Berto sitúa a novela no segundo tercio do século XVI, os xesuitas tiñan 1.500 alumnos. 1.500 alumnos. Foi o máximo que tuveron, o máximo que tuvo ese colexio foron 1.500 alumnos a finais do século XVI. Entre eles había xente había estudantes de Sanabria, de toda Castela León, do norte de Portugal, de toda Galicia, en fin, dice que Cervantes foi un dos alumnos dos xesuitas, non sei se ainda está demostrado ou non, pero é unha cousa que é recurrente, non, continuamente. E era un colexio que, por exemplo, neste momento, dona Inés de Velasco, que foi a sucesora, xa digo, a sucesora dos desexos do seu sogro, que era o terceiro conde de Monterrey, quixo seguir con esta idea de fundar a universidade. Incluso foron a Roma, foi a Roma o Cisneros, o cardenal Cisneros, e estaba aprobada totalmente, estuvo aprobada a universidade, firmada por o Papa e por toda a burocracia que facía falta, e está na documentación, pero tamén morreu, neste caso, creo que foron o problema económico, porque para manter non sei quantas cátedras eran, non lembro ahora exactamente as cátedras que había que pagar aquí, pois os xesuitas tiñan problemas aquí tamén con cas parroquias, que eran as que sostiñan o colexio dos xesuitas, Vilaza, Queizás, Mandín, Tamagos, eran varias parroquias, pero tiñan problemas co obispo de Ourense, por a presentación destas parroquias, non? E por os impostos e todo isto. Entón, aí hubo un problema económico que ainda non se sabe moi ben como foi, e entón a universidade quedou sin crear. Pero sí creou, por exemplo, dona Inés, un colexio de primeira enseñanza que non existía. É dicir, os xesuitas, o colexio dos xesuitas, digamos que era como unha especie de segunda ensinanza, non? Estudiaba teoloxía, artes, teatro, moito teatro, non? Aí. Pero non estaba creado o colexio de primeira ensinanza, e para eso dona Inés, nese momento en que está ambientada a novela, crea outro edificio máis ao lado do colexio grande, digamos, pero moi cerquiña, que era de primeira ensinanza para os nenos da comarca, non? Entón, a novela, por exemplo, relata a vida dos estudantes, que eso sí que é histórico, en Monterrey, que tiñan que vivir en pensións, que Monterrey tiña moi poucas casas dedicadas a pensión, a aloxamento, entón tiñan que vivir en Pazos ou en Berín, sobre todo. E logo, o da trama, a mí, como xa digo, hubo dúas cousas que me colleron completamente, que non podía deixar de ler. Unha é a trama da novela, que cada vez se vai complicando máis, é complexísima, e cada vez te vai atrapando, non? Te vai atrapando e non podes deixar de ler. E logo, unha imaxe potentísima que me quedou gravada é a descripción, porque non é o feito en sí, senón a descripción que fai Berto de unhas certas reunións nocturnas, donde hai enmascarados e unha serie de cousas que se desenvolven. A primeira creo que é no Gargalo, a segunda no Placer, no Bosque do Placer, en varios sitios, non? Pero non é o sitio onde se desenvolven, sino a descripción que fai, é dicir, hai que ter unha imaginación moi portentosa para facer ese tipo de descripcións de unhas reunións que en principio supónse que eran heréticas, e que, eu creo que el intenta relacionalas
cunha corrente que hubo moi galega de aquí, que era o priscilianismo, non? Intenta relacionalas con eso, pero a imaxen que crea é, de verdad, que potentísima. A min deixoume impresionada, non? E logo, por outro lado, eu non vou a contar a trama da novela, pero sí, xa un pouco para terminar, que o que é a trama da novela está basada, non ao pé da letra, pero está basada nun feito real que ocorreu nos xesuítas de Monterrey, non? E é que a Inquisición veu a facer unha investigación aos xesuítas por un caso real, digamos. Bueno, o caso é, como aparece na documentación, que un xesuíta, un profesor dos xesuítas, Sebastián Briviesca, que viña de Santiago, viña de Compostela, el e outro xesuíta, que era Diego Hernández, que era da Rasela, que tamén era xesuíta, pois danse conta este Diego Hernández que hai dúas mulleres de Pazos, que eran irmás, chamanlle beatas nese, pero bueno, non eran maiores, eran máis ben novas, que son protagonistas tamén da novela. Darse conta de que toda a vida iban a confesarse cos xesuítas a Monterrey, a iglesia de Monterrey, e facía un tempo que non iban a confesarse, que desapareceron, non, da escena. Entón, pois, póñense a investigar e chaman a estas mulleres, e estas mulleres, pois, bueno, contanlle o caso de por que non iban, e o caso, así, o sea, burocráticamente, digamos, para a Inquisición, é que se acusa ao padre Briviesca de solicitatio, que a solicitatio é a solicitude deshonesta en confesión. Entón, bueno, o padre Hernández ponse a investigar eso e todo isto, e entón denuncia a Inquisición este feito, non? Entón a Inquisición empeza na novela está un pouco distinto, porque hai personaxes novelados e outros que son reais, como as mulleres estas de Pazos, non? A Inquisición empeza a investigar este caso, e o caso volvese tan enorme, o sea, un caso que aconteceu aquí en Monterrey, e por culpa deste caso a Inquisición investiga a toda a compañía. E claro, os xesuítas tiñan fama de liberais, non? Entón, tiñanlle pavor a Inquisición, os xesuítas. E a conta deste feito, pois eso, a Inquisición investiga a toda a compañía, e entre outras cousas, o padre Briviesca que non aparece como tal na novela, aí xa Berto xa pon outros personaxes, é expulsado a Italia e son encarcelados o non sei como é, o xeneral de Castela, que era o que mandaba nos xesuítas, e o reitor de Monterrey. A Inquisición meteos na cárcere, e despois de un proceso de 2 anos son exculpados. Pero, bueno, a revolución que se debeu formar foi enorme, non? E, bueno, o caso, o sea, a novela está basada neso, nese caso, é o fío da trama, e como tamén dixo Juan Guerra, pois hai moitos sitios comuns nesta novela, como son Pazos, Vilaza, San Lázaro, a Pousa, os estudiantes portugueses. A min tamén me resultou moi humano que tamén son protagonistas as prostitutas da Mancebía de Monterrey, que sabedes que existiu, o sea, falase dela nas famosas feiras de Monterrey. Na documentación non pon que fora itinerante, aquí Berto pone como itinerante, pero na documentación aparece como unha mancebía que debía de funcionar moito nas feiras, pero que debía de estar na propia Acrópole, ali cerca da praza esta do mercado que se chama, non? E, bueno, sí que me gustou moito ese protagonista tan humano, non? De darlle protagonismo a estas mancebas. E, bueno, e despois, pois eso, todos os feitos históricos que relata para mí son moi cercanos e están moi ben documentados. Xa digo, eu tuve moi pouco traballo. O traballo foi ler a novela e disfrutar con ela, pero en realidad todo o traballo de fondo fixo el, e a verdade é que traballaches un montón para todo isto, e nada máis. Ben, boa tarde
Moitas grazas ao Concello de Verín por a Biblioteca, a Vicente e todos os membros da Biblioteca polo traballo de organización, a Fran e a Edición Xerais por publicar o libro, porque o libro, se non se publica, non existe. Por lo tanto, é moi importante a labor editorial neste país, especialmente a que está facendo Edición Xerais. E logo, moitas grazas a Diego, a Juan Guerra por esa tremenda engrase que me acaba de facer, que lle agradezco moitísimo, como gran amigo que é, e por suposto a Nieves por ter colaborado tamén, por ter participado na mesa e ter colaborado para afinar algúns datos que había, que son datos últimos que ela ten investigado, e por tanto de axustar incluso algún topónimo de última hora que non coñecíamos e que foi interesante para que a novela teña unha fidelidade histórica e territorial o máis axeitada posible. Ben, non foi difícil artellar esta trama sobre Monterrey porque hai moitísima documentación e moi diversa, hai moitos focos de interese, os xesuítas, a Inquisición, a propia biblioteca do Conde de Monterrey, que é unha biblioteca do Conde Xerome, que é o marido, esposo de Dona Inés, que morre moi novo, prácticamente moi pouco tempo despois de casar, que ten unha biblioteca, era un bibliófilo moi potente, viaxara moito por Europa e trouxera moitos libros, moitos deles prohibidos, que obviamente estaban no índex da Inquisición, e que eu fago aí, engádolle algúns que non están documentados, como a Clavícula Salomonis, que é un libro cabalístico daquela época, que non está documentado que estivese aí, pero eu meto aí e seguramente que acerto, porque tiña libros moi diversos e de prácticamente todas as materias. E esa tradición bibliográfica desa biblioteca que podía recrear perfectamente Humberto Eco nas súas novelas, foi seguida por Inés de Velasco. Considera a dona Inés de Velasco como unha muller extraordinaria, con unha gran influencia, unha gran capacidade política e con gran liderado dentro da familia, sobre todo porque ela foi a que fixo frente á educación dos seus fillos en edades moi cedo, cando queda viúva, con todo o que pode implicar, aínda que era unha muller da nobreza, da aristocracia da época de Felipe II, evidentemente eso ten dificultades como todo o mundo sabe, o problema do xénero femenino, sobre todo en esa época. Sin embargo, ten a parte de que a novela ten un protagonismo importante, tamén no tuvo na realidade histórica naquela época, cando fixo unhas ordenanzas para que os seus súditos estuveran moito mellor atendidos e houbera unha xustiza que atendese a situación dos seus súbitos no que son as terras de Monterrey, os estados de Monterrey. Evidentemente, enlazar despois todos estes temas, evidentemente que é unha ficción, é unha novela histórica no sentido de que está situada históricamente nunha época moi importante, efectivamente coincido totalmente con Nieves, no sentido de que foi unha época de esplendor máximo en Monterrey, con personaxes con unha personalidade tan forte como Inés de Velasco, e cos seus fillos, Gaspar, que logo foi vicerrei en Nova España, en Perú, e obviamente guerreando no norte de Portugal. Ten en conta que isto está situado, a novela para poder funcionar ten que mover 10 anos móvense arriba e baixo. Está situada fundamentalmente a principios dos anos 80 do século XVI, que é cando ocorre o problema da anexión portuguesa, coa alianza de Felipe II coa casa coa casa portuguesa de Braganza, e obviamente coincide tamén coa Solicitatio, con este problema que hubo co confesor. De feito, o primeiro título que tiña para esta novela era O confesor. Despois cambiei-no a este outro título que eu consideraba máis adecuado, porque efectivamente está relacionado cos problemas da confesión e xa no Concilio de Trento. Este era un problema moi grave, sempre o foi, ou é na actualidade, os que estudiamos en colexios de curas sabemos perfectamente de que vai isto, o tema da confesión, pero é que
no Concilio de Trento, que se celebrara a mediados dese mesmo século, foi cando se meteu os confesionarios na Iglesia, porque precisamente para evitar ese contacto directo entre o confesor e o penitente que viña ali, as penitentes, sobre todo, porque este era un problema gravísimo que estaba moi extendido en esa época, e de feito, xa digo que o propio concilio introduce este armario para intentar separar, pero, bueno, eso non tuvo moito éxito polo que se ve. E tamén un dos focos é moi importante porque é unha época de gran transgresión, é dicir, é a época da contrarreforma, da reforma luterana e da contrarreforma española, da contrarreforma católica, porque evidentemente o luteranismo e os xudaizantes que viñan de Portugal, porque en Portugal, aínda que obviamente actuaba tamén a Inquisición, parece que era máis lai, esa Inquisición portuguesa, no sentido de que algúns que estaban aquí foron acusados e perseguidos pola Inquisición, acabaron en Portugal, o cal quere decir que había polo menos unha certa tolerancia con algunhas cousas, probablemente tamén por cuestións de tipo político, que despois, incluso na época en que xa se produce a anexión, esas discrepancias internas en Portugal, porque en Portugal a anexión, digamos, encabezada pola clase política lisboeta, pola Casa de Braganza, pero hai un gran descontento por esa anexión e hai guerrillas e hai, aínda que nas grandes batallas, obviamente o Duque de Alba doulle caña aos portugueses e derrotounos, realmente esa guerrilla e ese descontento foi encrechendo hasta que no seguinte século, 40 anos despois, un pouco máis, agora non son capaz de precisar, pero, bueno, en torno a esa época se logra a independencia xa definitiva e os portugueses van polo seu lado, co apoio dos ingleses, que nós podemos telos ese apoio no século XII, sempre falo desa cuestión, de que os portugueses, que son os nosos irmãos, son un pobo que naceu e creceu moito co apoio de Inglaterra, precisamente para intentar conter o Imperio Español, de alguna maneira. Nós estivemos a punto de ter na época de Guillermo o Conquistador, no final do século XI, nos tempos do rei García, estivemos a punto de ter unha alianza estratégica cos ingleses, con Guillermo, pero os fillos de Guillermo morreu inmediatamente, pouco tempo despois. O noso país solamente sabe de desgracias, morreu pouco tempo despois e os fillos cambiaron rapidamente de idea, probablemente porque as súas preocupacións apuntaban a outros lares. En definitiva, eu creo que, efectivamente, da novela xa se falou dabondo, eu non sei xa que falar da novela, porque despois do que se falou aquí xa non sei de que falar. O que sí é interesante, o que decía antes Fran, que eu creo que está por explotar esa veta da novela histórica no noso país, porque hai moitísimos, é dicir, igual que en Francia e en Gran Bretaña teñen a materia de Bretaña, a lenda do rei Arturo e todo o que deu de sí, todo eso, non solamente na Idade Media, sino agora a través das películas e a través deses especie de secuelas, que son Harry Potter, O Señor dos Anéis e todas estas novelas onde os británicos, os ingleses, que eu diría os británicos, aínda que os ingleses son os que mellor saben aproveitarse de todo isto. Eu creo que nós temos aquí unha materia que se chama materia xacobea, a parte da materia histórica do propio país, como estes episodios e outros múltiples que podemos acceder a través, por exemplo, da historia compostelana de Xelmírez, un personaxe absolutamente extraordinario da nosa historia, que era chanceler, era arcebispo de Compostela, que hai unha labor na época de Cluny, na época destes monxes que trouxeron unha gran parte das artes vitivinícolas ao noso país, pois hai unha riqueza histórica e un trasfondo literario importantísimo que, por exemplo, os ingleses aproveitaron moitísimo para crear personaxes ficticios heroicos, lendarios, que nós temos aí e que non somos aínda quen de poñelo á altura que lle corresponde. Entón, eu creo que hai esa materia que lle chamaría xacobea porque se estende ao longo de século, de 1000 anos casi de historia,
donde realmente se podrían construir novelas de ficción, novelas con base histórica pero con unha ficción enorme no continente europeo, porque esa gran ruta xacobea creada fundamentalmente por Cluny e por Xelmírez fundamentalmente despois na época do Códice Calistino, que é esa época, aínda que a cousa ven de antes, un pouco antes, porque está moi ligado a todo o tema obviamente da invasión dos árabes, entón había que diferenciarse. Eu creo que ten unha riqueza e unha trascendencia tan enorme que se podría facer múltiples novelas sobre iso. Eu escribí en esa outra que teño aí na recámara, que estou constantemente, porque como as novelas que escribes, se teñen partes históricas non hai ningún problema. O problema é se lle metes algunha cousa actual, como nesta época todo cambia cada 2 días, de repente temos unha guerra non sei onde, remata unha, empeza outra, e se ti te ciñes a unha guerra, inmediatamente queda obsoleta a novela, porque xa hai outra cousa que xa inmediatamente che ven a rectificar todo o que ti fixeche. Bueno, eu estou moi satisfeito con esta última novela. Penso que logrei enfiar distintos aspectos que están moi ligados á propia comarca. Interesábame recrear digamos, esa historia da comarca nunha época na que a comarca pintaba, porque tiña un protagonismo polo menos cultural e político. Ten en conta que estamos falando da Casa de Monterrey, moi ligada naquele momento ao Imperio Español, moi ligado a Filipe II directamente, porque eran cabaleiros que guerreaban en defensa do Imperio. E logo é moi importante as sutilezas, porque normalmente estamos acostumbrados a brancos e negros, e a historia normalmente ten moitos matices. Non hai, cando falo dos inquisidores, meto 2 inquisidores, un real e outro ficticio. O ficticio evidentemente é unha especie de conciencia autónoma do propio país, o outro é castelán, e evidentemente non é un problema ideolóxico, como son nacionalista, de intentar deixar quedar mal o castelán, sino que é reflexionar sobre as identidades, que eso non é simplemente unha cuestión ideolóxica, é unha realidade. Cada país ten a súa forma de ser, de pensar, e o que para uns pode ser unha cousa, para outros é outra diferente. E entón, o saber estudiar e poder avaliar, digamos, dunha forma máis obxectiva esas diferenzas, foi algo que traballei na novela, entrei en sutilezas dese tipo, porque creo que, efectivamente, xa naquel momento existía unha predisposición moi negativa, ao contrario que ocurría en Castela, da nobleza galega respecto da Inquisición. Non era aceptada, pero que incluso os propios curas párrocos non vían con bons ollos a Inquisición, porque viña a meterse, digamos, en competencias que les consideraban que eran súas, pois impartir a penitencia, poñerlle confesar e todo eso, que era tarefa deles. Entón, digamos que a Inquisición, tanto para a nobreza como para, digamos, a Igrexa galega, pois era unha intromisión nos seus feudos. E explotei esas diferenzas, por suposto tamén as diferenzas que había entre os dominicos, que eran os que controlaban e eran os que, obviamente, os que rexían a Inquisición, e os xesuítas. Non porque os xesuítas fosen mellores que os dominicos, porque os xesuítas, se hai unha orde intrigante de carácter universal, que hasta o Imperio Británico colleu as súas ensinanzas para mellorar no século XIX, na época da Reina Victoria, de mellorar a súa capacidade de control da Commonwealth e do Imperio Británico, pois esos son os xesuítas. Os xesuítas é unha orde intrigante que desarrollou unha estrategia impresionante a través da confesión. Por iso os dominicos criticaban a confesión, non porque os dominicos non confesasen, sino porque sabían que estes outros o que facían era utilizar a confesión tanto da xente normal. Eles, normalmente, con quen se relacionaban era coa xente máis importante e influinte, aristócratas, nobleza, incluso o rei, e logo despois, pois, eso despois iba tamén a outros niveles, porque collían un montón de información que despois utilizaban
a pesar de que o secreto da confesión, pois, obviamente, era algo, pois, outra das categorías que ten a religión católica, e, evidentemente, eles utilizaban o secreto da confesión para, despois, manipular e lograr determinado tipo de réditos e de control sobre a sociedade, non? Eles estaban na idea esta da polémica das investiduras de que a Iglesia debería ter un control sobre o poder terrenal, non? Que é algo que xa parecía que estaba superado pois, de finais da Idade Media. Sin embargo, eso nunca se superou e a Iglesia sempre estivo, de alguna maneira, intentando pois, utilizar ordes religiosas pois, para controlar o cotarro. Mentras que os dominicos era unha orde, digamos, moito máis clásica, máis orientada e de carácter punitivo, a través da Inquisición, digamos que os xesuítas que nacen no século XVI, os outros naceran moito antes, non? Era pois, unha orden, digamos, moi veterana xa na Iglesia. Os xesuítas era unha orden claramente de intrigantes, de personaxes dedicados á xeopolítica, non? Como controlar Europa a través da Iglesia, como controlar os reis, os imperios, etc. Non? E así os expulsaron pois prácticamente en toda Europa, ainda que volveron depois a recollelo depois de cepillarse digamos, a todos estes elementos, non? De feito, hai unha mención na novela, porque a novela podía meter tamén o tema de Cervantes, que é outra da cuestión que probablemente estivo en Monterrey nesa mesma época, ademais, non? Na época en que se fai a novela, pero era xa complicar demasiado a trama, non? Pero unha das cousas que tiñan os que se adxudican, non? Que hai dúbidas de que poidera ser os propios xesuítas, que é a Mónita secreta, non? Que era unha especie de reglas internas da propia orde, que exclusivamente a cúpula dos xesuítas eran coñecedores dese tipo de instruccións, non? Que era, efectivamente, facer que o que tiñan que facer pois para que a orde medrase e se expandise e tuvese un poder total sobre a cristiandade, non? Bueno, en definitiva, aconsellevos que leades a novela, porque unha novela non se pode explicar. O mellor, unha novela hai que lela, porque cada quen que lee unha novela saca conclusións. Se hai 1000 lectores, son 1000 conclusións diferentes, 1000 universos diferentes, porque cada quen, ao mergullase tamén coa súa bagaxe cultural, cos seus coñecementos, coas súas experiencias, e, obviamente, pois, saca, o mellor, outro tipo de conclusións ou goza dunha maneira diferente, non? Por lo tanto, eu darlle as gracias a todos outra vez e a vos por chegar, que non esquecime de agradecerlle aos que estades aquí nesta época, nesta tarde de fútbol, non? Que hai, parece que estamos, é tamén musical, hai tamén unha serie de compañeros que non poderon vir precisamente por esta obra musical que está facendo aí o amigo David. Por lo tanto, moitísimas grazas e que disfrutedes coa novela, non? Parece que ainda non está nas librerías hasta o mes que ven en algúns casos. Non sei se se podrá resolver isto a través da editorial. Fran vai facer algunha xestión aí. Bueno, pois a librería Papiro tenos, non? Entonces, creo que por lo menos podemos, para ir tirando, creo que teremos novelas aí. Moitísimas grazas e boa lectura. Bueno, si hai alguén que queira facer algunha pregunta ou algunha consideración, pois sí. Sí, vamos a ver. Os xesuítas era unha orden que estaba en alza naquela época, pero era unha orden nova. Os xesuítas creo que se fundan nos anos 30 dese século aproximadamente, e empezan a crecer, pero xa hai outras ordes moi poderosas. Por exemplo, os dominicos controlan a Inquisición. É dicir, é unha orden moito máis anterior e que está moi vinculada a Filipe II. Realmente, a Inquisición, aínda que unha Inquisición é un instrumento religioso, realmente é un instrumento político de Filipe II, dos reis católicos, e fundamentalmente de Filipe II. Non? É dicir, é un control ideolóxico naquela altura, onde a religión era moi importante e abarcaba todo. Entón, se ti controlabas a religión e controlabas os curas párrocos de todas as parroquias do teu imperio, pois evidentemente controlabas o imperio. Controlabas a ideoloxía e controlabas a través da confesión
controlabas tamén os disidentes, non? Entonces, ese labor, a Inquisición facía un papel. E, obviamente, o rei tamén foi, aínda que non está claro que o rei, sí, pero sí unha parte, digamos, da nobreza e dos asesores do rei, desos consellos reais, tamén impulsaron precisamente aos xesuítas porque podía facer esta outra labor que a Inquisición non podía facer, non? Entón, era como un servicio secreto, non? Ese servicio secreto non era a Inquisición. O servicio secreto era os xesuítas. Isto é igual que no tempo de Hitler a Gestapo e as SS eran complementarios, pero non eran o mesmo, non? Entonces, isto é algo moi importante, estes matices, porque a propia Inquisición perseguiu a personaxes importantes naquela época dos xesuítas, non? De tal maneira que esa guerra intestina que toleraba o rei, é dicir, toleraban este tipo de axustes de contas para que entre eles, de alguma maneira, se mantivesen un equilibrio, e sempre o último que dicía a palabra era el, non? Non era Roma, Roma estaba aí, pero quen cordaba o bacallao era o rei, era Felipe, non? E isto, pois, obviamente, é un pouco a explicación de por que non hai un poder omnímodo. É dicir, o feito de, digamos, que o poder dividíase entre varios elementos ou familias políticas e religiosas, non? De aí que todo eso era un xogo e dependía de si ti te pasabas da raya ou non. Se te pasabas da raya, alguén viña e xe daba, non? Entonces, igual se pasaba a Inquisición, porque a Inquisición había inquisidores que se pasaban e eran absolutamente punitivos, como este de la Cantera, que eu sinalo aquí, que é un personaxe real. O de la Cantera estuvo, era un tipo que viña de Castela con unha mentalidade absolutamente intransixente, era enormemente punitivo, era partidario de man dura, non? Mentras que outro, Freixedo, que é outro personaxe ficticio aquí, que é galego, que estuvo nos tercios de Flandes, pois este é un personaxe máis liberal, non? Accedera máis tarde, digamos, ao sacerdocio e, polo tanto, era máis liberal dentro dos dominicos, non? É dicir que nunca hai un monolitismo absoluto ni nos réximes dictatoriales, non? Que na época de Franco, pois, estaba o Opus por un lado, estaba a Falanxe por outro e algúns máis polo medio. É dicir que había moita guerra intestina, obviamente que non trascendía na época da ditadura, pero que os que estábamos naquela estudiando e que tiñamos un profesor da Falanxe, de formación do Espírito Nacional, sabíamos perfectamente o que estaba ocurrindo pois en Madrid, de atentados e cosas destas, porque ele nos informaba deste tipo de cosas. É dicir, que sabía que había unha discrepancia interna dentro da propia, incluso dentro da propia Falanxe, xa non digo entre a Falanxe e o Opus Dei, non? Bueno, quero dicir que este tipo de cousas nunca hai un réxime monolítico, ni o nazismo, nin outro réxime, onde non hai familias e hai formas de pensar diversas, etc. Entón, o problema é como se manexa todo iso. Entón, bueno, a novela, o que se amosa é o equilibrio e os desacordos entre un bando e o outro e como intentan, pois, de alguna maneira, sacar tallada ou aproveitarse, digamos, das debilidades do outro, pois, para sacar adiante a súa tese, non? É un pouco a cuestión. Máis preguntas? Consideracións? Críticas? O libro. Bueno, pois entonces, moitísimas grazas a todos e a todas, e xa nos veremos na próxima novela, entonces.